puxéramos paus, a auga escorregaría por debaixo, pero por a palla estamos facendo un filtro verde e que vai ir acumulando a terra, a cinza, e vai se convertir nun filtro natural. Estran todo o monte de palla. Que está pasando aí? Se non tes estas barreiras, toda esa palla vai ir abaixo tamén coa terra. Esa non é no primeiro pobo, que despois todos estes restos, imaginadevos que por debaixo tuveramos unha aldea, os sumidoiros. Que lle pasa aos sumidoiros? Acaban atascando o sumidoiro e acabanse producindo, como xa pasou en algún sitio, inundación na mesma aldea, nunhas casas, porque todo este material vai montar abaixo. Pero se lle pomos a barreira, vai evitar que se nos máximo. Un regato, un río, sí, pero estamos falando de que aquí son arrastres periódicos cando chove, co cal a cantidade de auga que baixa non estes pensando nun río. Nun río isto non o poderíamos facer, nun regato tampouco o poderíamos facer. Podémoslo facer nun nacemento dun manancial, un manancial que leva unha auga, pois uns poucos litros por segundo solamente que nacen, entonces aí sí que ese filtro evita que nos vaya para abaixo. Nun regato, nun río, non. O que temos, isto que estamos facendo é precisamente que esa gran cantidade de auga chegue a regatos e ríos. Aquí estaríamos na cabeceira dun regato. Nun regato como tal non temos nada que facer. Os danos que se están producindo nas distintas aldeas en Valdeorras, que se están producindo na zona do Bierzo ou nestas zonas é precisamente porque non se fan estes traballos nas cabeceiras, nas partes altas das montañas, que é onde hai que ir. Tamén serve para acumular sedimento, non? Claro, sedimento, e ademais unha pequena vegetación de inicio. Justamente, moi ben. Despois, como aquí a recuperación e restauración dun monte non se produce nun ano, senón que é un traballo a varios anos. Estas barreiras que facemos aquí, estas barreiras que estamos facendo a unha distancia non moi longa, é onde se nos vai acumular a maior parte dos nutrientes e materia orgánica que había no monte. E este é justamente os sitios que temos que aproveitar despois para sementar ou para plantar árbores autóctonas, para a recuperación, a segunda fase xa do que sería a recuperación do monte.